Yo no fui pelotón, apunte, fuego, pelotón. Amor. Xa levamos 6, parece mentira, pero é moi interesante sempre chegar ao final de curso con este premio. En primeiro lugar, quería dar os agradecimentos ás persoas que nos patrocinan, porque gracias a elas é que se poden dar ese premio. Este ano son en Menasa, Vieirasa e ademais a Diputación de Pontevedra, que ademais este ano subvencionou o premio e que ademais generosamente nos ofrece este salón para celebrar o acto. E temos aquí a vicepresidenta Luisa Sánchez, que hoxe nos acompaña, a quen saludamos e deixamos un momentillo a palabra para que a súa vez saúde tamén. Luisa, Todas as grazas expresamente a Luisa Abad, ao frente de Ateneo Atlántico, por o seu labor a prol da lingua e da cultura galega. E quero tamén saudar a Camiño Noia como presidenta do xurado e a Nunes Araújo como secretaria do xurado e o vicepresidente Anxo Cabana. E, por suposto, dar as grazas a Fran Castro por iniciar este evento con esa música e seguro que imos la disfrutar despois tamén un ratiño. Eu quero dicir unha cousa que creo que é o nudo destes premios, que é poñer en valor a cidade de Vigo. A cidade de Vigo é a protagonista desde a primeira edición. Creo que sempre foi acompañada duns lemas moi interesantes. Por exemplo, este ano é Vigo Fronteira. É unha reflexión entre terra e mar, entre identidades que se encontran, entre sitios onde nacen cosas. Creo que fai un mapa literario, un mapa emocional moi importante da cidade de Vigo, alrededor da cidade de Vigo. Este xurado deste ano estou presidido por Camiño Noia, xa temos aquí, e formado por Marcos López Concepción, que foi o gañador do ano pasado, Nunes Araújo, secretaria con voz e con voto por parte do Ateneo, e ademais tivemos este ano a dúas compañeras do Club de Lectura que tamén estivos presentes, Luisa de Lomo e Isabel Estevez. Todas estas persoas valoraban os 29 relatos presentes este ano. Creo que é momento de que Camiño nos fale un pouquiño e nos conte como foi e que nos conte así tamén algo que teña que ver con a lingua que a ele le interese especialmente e agradecemos o seu labor e de todas as persoas que nos necesitaban. Camiño. Estou encantada de estar aquí neste acto literario. Os meus parabéns ás persoas que escribiron e enviaron os seus microrelatos e que non foron premiadas. Sen as súas colaboracións non habería certame nin este encontro festivo. E agradezo ao Ateneo Atlántico, así como as persoas que me acompañaron ao xurado, o seu esforzo na organización desta actividade que axuda a fomentar a creación literaria na nosa lingua. Son importantes certames como este, pois para nós que loitamos contra a perda da fala galega e queremos que a nosa lingua continue viva e operativa, falar e escribir en ela e ir creando un tesouro de palabras que, utilizándoas na fala e na escritura, irán pasando as novas xeracións para aprendela e logo que volvan aos textos escritos. Por outra parte, non hai dúbida de que a literatura debe ser unha parte esencial na vida das persoas e das sociedades.
Sabémolo ben que andamos metidas na recuperación e no estudo do conto oral. Podemos entender a importancia que tiveron e teñen os contos e outras manifestacións literarias nas vellas sociedades analfabetas e tamén nas actuais, en África e en outros lugares, e como se transmitiron de xeración en xeración e a través dos contos iban transmitindo tamén valores e normas da propia sociedade. A narrativa non só transmite coñecimentos, como a poesía, tamén esperta a imaginación, a creatividade e a capacidade de reflexión e axúdanos a comprender mellor os sentimentos humanos. As historias, os poemas e a voz no teatro permiten que nos identifiquemos cos personaxes que compartamos as súas alegrías, as súas esperanzas e os seus medos. A literatura é tamén unha fonte de entretenimento e prazer. Ler pode converterse nunha experiencia enriquecedora que nos permite viaxar a lugares imaginarios, vivir aventuras extraordinarias e descubrir novas perspectivas sin sair da nosa casa. E socialmente, a literatura conserva a memoria colectiva dun pobo, as súas tradicións, a súa lingua e os seus valores. Grazas ás obras literarias, podemos coñecer o pasado e entender mellor o presente. Acórdase por maioría outorgar o premio ao relato titulado Un peixe. Unha vez aberta a correspondente plica, resultou ser autora da obra premiada Iris Darriba Quesada, actriz, publicista e comunicadora, formada en publicidade, relacións públicas e interpretación. Isto só é a primeira frase do seu currículo. Houbo o tratamento da liña temporal e o paralelismo metafórico arredor do peixe, cun componente fantástico e perturbador ben integrado no texto ata o final do relato, simbolizando a fronteira que é o lema do certame este ano, no tránsito da vida á morte, a fronteira como a fronteira do alén. Acordouse facer entrega do premio o día 12 de xuño de 2026, para que así conste, asínase a presente acta no lugar e data correspondente. Vigo, 1 de xuño de 2026. A cantar e tocar chamase Ine Fox. Nesta canción informo vos que tedes que cantar. De acordo? Ahora é cando... No, así, pero... Agora é cando todo o mundo di que mala idea foi ir ali, estaba arriba un rapaz, era guapo, pero non se hizo cantar e tal. Entón, a la outra parte é moi sincera, vamos a facer aquí, Valerio e Evo. Solo hai que decir na, o de leres, ¿no? Y así. Na, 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 na. Na, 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 na. Repito, Na, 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 na. Na, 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 na. Eu creo que se hace, ¿no? Pues venga. Venga. Na, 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 na. Na, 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 na. Na, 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 na. Na, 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 na. Nos pide o domingo unha guitarra, sempre estabas ali. Pantalón de coiro, bicos de chicle de pan, oxina de Bruce Lee. En las pantallas de Sky e Hebron, o acomodador foi o noso mordomo. Na pantalla choraba Marilyn, vémonos logo por aí. E as tardes eran infinitas, baixo a farola estabas tan bonita. No meu barrio bicos de caramelo, metía los dedos por entre o meu pelo. Veña, vamos.
na, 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 na. Veña, ese peito. Na, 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 na. Na, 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 na. Mellor. Na, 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 na. Muy ben. Aquel cine xa non está ali. Hai unha tenda dos chinos. Dixéronme que marcharas vivir a unha organización, que tes 3 nenos, un can e un deportivo, que non recordas nada do vivido. Ainda podo verte entrando no meu portal, ligándonos ata a hora de cear. E as tardes eran infinitas, baixo a farola estabas tan bonita. No meu barrio bicos de caramelo, metía los dedos por entre o meu pelo. E as tardes eran infinitas, baixo a farola estabas tan bonita. No meu barrio bicos de caramelo, metía los dedos por entre o meu pelo. Veña, ese coro. Na, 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 na. Na, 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 na. Na, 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 na. Na, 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 na. Veña, as dúas últimas. Fuerte. Na, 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 na. Na, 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 na. E rematamos. Qué bonito, bebé. Guau, qué voces aquí. Talento, la seda de estación. Na, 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 na. Na, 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 na. Na, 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 na. Na, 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 na. Bueno, e chega o momento da entrega. Vou pedir a compañía do meu amigo Anxo Cavada. E como resulta que Iris da Riva Tesada, que é premiada, está fora, pois en ausencia, vai recibir Carlos Cotobade o premio que te correspondería. Sería un talón de 1.500 euros, un diploma e un bronce de Pichu Cuqui Piñeiro, especialmente para este premio. Se ve, non? Aí non se trata dun home, senón dunha muller, verdade? Aquí vai o talón, pero como ti non o podes firmar, es que esperar a que chegue, Boas tardes a todas e a todos. Sinto moito non poder estar aí convosco hoxe. Estou fora no estranxeiro, por iso vos falo a través deste vídeo. Quería estar presente de algunha maneira e enviar o meu máis sincero agradecemento a todos vós. En primeiro lugar, grazas a todas as persoas que acompañades hoxe este acto, as institucións implicadas e o Ateneo Atlántico de Vigo por organizalo e por manter vivo este certame. E tamén o meu agradecemento ao xurado do Premio Exeria 2026 por escoller o meu relato titulado Un peixe e darlle un lugar a esta historia. Recibir este premio ten para min
algo moi especial. Son unha persoa vencellada ás artes e á cultura e valoro o esforzo e a labor tan importante que fai o Ateneo nesta cidade, abrindo un espazo para a preservación da nosa lingua, para o pensamento crítico e para compartir unha cultura accesible que sobrevive grazas á participación ciudadana. Un peixe é unha historia que nace dunha bella promesa, dunha despedida e dunha fronteira difícil de nomear, a que separa a vida da morte. Non quero desvelar máis, pero sí quero agradecer a lectura que fará do texto unha persoa moi próxima a min, que sei que o fará estupendamente ben, e sobre todo agardo que gocedes de Un peixe tanto como eu gocei escribindo. Unha aperta moi forte para todas e para todos e viva a nosa cultura e a nosa cidade. Boa tarde, boas a tarde. A verdade é que é unha mágoa que Iris non estea aquí con todos nós, porque seguro que faría unha moi bonita lectura do seu relato. Iris é moi boa comunicadora e unha magnífica actriz. Eleva todo o ano percorrendo o país dun a outro lado, de norte a sur, del este a oeste, co Centro Dramático Galego, con unha adaptación teatral que fixo Cándido Pazó, dunha novela de Neiras Vilas que se chama, bueno, coñecedora perfectamente, Memorias dun negro a breve. Leva así todo o ano, e como dixo antes Luisa, este é o segundo premio que tamén recibe neste ano, o que quere decir que é unha muller moi traballadora. Por lo tanto, ten unhas ben merecidas vacacións, está en Colombia, non está aquí, e a mí dixo ahora a responsabilidade de ter que ler o relato. Sin máis xa voltar a lectura. Titulase Un peixe. Aquela mañá, Alicia baixou ao porto co caldeiro a frente, a cana telescópica e unha bolsa de sol. Chamara 2 veces ao hospital para confirmar a hora. As 4 íanse dar a sentido. 15 minutos despois, inyectaríanlle unha dose de cloruro de potasio que lle pararía o corazón. No tempo que durase o procedimento, a petición do tío Xaquín, só os médicos quedarían con el a porta daquela habitación da planta de paliativos do hospital de Xoel. Mirou o reloxo. Teño marcho, pois. O sentío levaba días repetindo o mesmo. Non perdas o tempo, mentireira. O algunha mentireira viña de cando ela tiña 8 anos e ela subía unha caixa de froita para que vise por riba do pretil do paseo que chega ata o Faro Vermelho. Alicia sinalaba a auga un día e dixo: Tito, de maior vou traballar nun barco como a papá e vouche traer o peixe máis grande do mar. El respondeu: ai sí, ata que non me traías un buxe máis grande que a ti, non chei creer nada. Alicia non pescara nunca o buxe, nin o máis grande, nin un mediano que lle servise para acabarse. Pero esa mañá, mentres preparaban a Xaquín para o seu pasamento, pareceulle que cumprir aquela promesa antes de que cruzase a fronteira do alén era máis urxente que a despedirse. Montou o anzol, como lle explicaran na tenda, e lanzouno con forza, buscando romper a liña do horizonte. 2 pescadores miraron lá desde o fondo do peiral, pero non lle dixeron nada. Cando escoitou o chapoteo suave da bolla na auga, sentiu unha paz absurda, como se todo dependese de algo tan simple como agardar, pensar e recoller. Nada de hospitais, discusións familiares e seguros de vida. Todo se limitaba a unha soa cousa, un peixe. A unhas 50 xa sacara dos buxes cativos que devolvera ao mar. Ás 3 menos cuarto, o teléfono vibrou no seu teto. Deixou-no soar. Cambiou o chumbo e lanzou-no máis longe. O ceo foise pechando por enriba das naves da lonxe. O aire comenzaba a cheirar a unha mestura de xofre de treboada
e sal marino. Un tirón. Non foi unha picada limpa. Primeiro, sentiu un roce como se a serena pasase por unha tea. Despois, unha tirada tan violenta que a cana do grogo atacase partir. Alicia cravou o anzol e a criatura arrincou cara ao fondo, puxando dela. Un dos homes dixo algo desde lonxe, pero a zurada que se levantou amorteceu as palabras. Alicia apertou os dentes. A liña asumiu e ela recolleu con forza. Tivo a impresión de que do outro lado non había un peixe, senón alguén currando con mala hostia. Achegou o animal a terra e, por fin, pegado ao muro, viu longo, gris, a tripa de prata. Meteulle a sacadeira por debaixo e ergueuno con esforzo. O vertebrado caeu bochando porto con un golpe carnoso que a fixo recuar espantado. O corpo do muxe, duns 60 centímetros, convulsionou mentre boqueaba cun gordolexo húmido, case humano. Cando os espasmos cesaron, achegouse a él. Rompeu a chover nese intre e un último estertor arrincoulle a besta un coletazo co que lle mateu na punteira da bota. Ela deu un restingo e, empapada como estaba fronte ao animal, botouse a rir cun riso nervioso, victorioso, case infantil. Agora sí, xo alzando, agora sí, cabrón. Meteu unha presión na bolsa de xeo e voltou a correr cara ao coche. Unha vez en marcha, sentiu un frufru no asento de atrás. Pensou que era normal, que un animal así de grande tardaba en morrer. Cando se atopaba a metade de camiño, escoitou un golpe xordo. Mirou polo retrovisor e viu unha bolsa aberta, os xeos espallados e medio muxe fora dela. Freou en seco nun semáforo e estendeu un brazo para empurralo e metelo a forza dentro do plástico demasiado cativo. A criatura hinchara ata ocupar 2 prazas do veículo. Cando arrincou de novo, comenzou o fedor. Non era a peixe. Un cheiro a fluidos de vello, crema hidratante e antiséptico. Esa mestura que lle quedaba pegado ao nariz cada día ao sair de visitar o seu tío. Pareceulle incluso oír a súa respiración, o asubío áspero que facía ao adormecer conectado ao respirador. O móvil vibrou outra vez. Unha mensaxe. Xa entraron os médicos. Afundiu o acelerador. Cando colleu a saída no alto de Cuxeiros cara ao hospital, o muxe golpeou con violencia o respaldo do condutor. Abombara, enchendo todo o espello retrovisor. Sobresaía a cara por enriba do cabeceiro da Alicia, buscando chucharlle os miolos cos seus beizos viscosos. Ela deulle un cobadazo na tripa para apartalo e cun golpe de volante apartou unha praza neite. Subiu a 7ª planta arrastrando o feixe envolto na súa gabardina e deixando un regueiro aceitoso polo camiño. Un auxiliar intentou detela, pero ao verlle a cara apartouse. Cando Alicia entrou no cuarto, o respirador estaba apagado. A súa nai choraba fronte á ventá. Subiu o bicho a cadeira do acompañante que escorregou coa gabardina posta e quedou sentado como un visitante silencioso. Mirou o muxo. Despois, ao seu tío cuberto coa sama. E, por último, as súas propias mans proídas e marcadas nunha setela. Cumprir a promesa. Pero, quen a ia creer agora? Para rematar este acto de entrega, escoitaremos unha terceira peza musical que se chama, neste caso, Sardiñas en pan de millo. Grazas a todas e todos por asistir e despois pasaremos a tomar un viño e uns petexos. Muchas gracias, Ateneo Atlántico. Gracias a todas, a todos por estar aquí. Que viva a Xeria moitos anos máis. Vamos. 1, 2, 3,
varias dioptrías, con el sorriso algo infantil. Pegamos fuerte los labios, abrazados hasta derretir. O teu desquicias miñas manías, o teu desmayo hora de dormir. Pasamos 50 noites clandestinas nun hotel, medio cento de poesías escritas sobre un mantel, de locais baratos e grises alineados pola túa pel. E así espidos descontrolados inauguramos o noso evento. Como que comes sardiñas tirando no pan de millo, nada foi mal. Navegados a tantos libros, secuestramos al norte, aurora boreal. Un día púxeme a cantar y aplaudías desde una esquina como si fuese una orquesta. A que Deus complacimos, a quien aprendimos a rezar por esta energía, por tanta vida, por este complexo de libertad. Infancias, mundos da xira, eu soñaba con enganar unha escena dunha película romántica de volar. Inflamaches toda a vida, conxugamos o verbo amar, e así foron pasando os anos como douteros a xorar. Como que comes sardiñas, pillando no pan de millo, nada foi mal. Caminamos a tantos libros, secuestramos a norte, aurora boreal. Free audio post-production by Alphonic.com. Gracias.